O Auditorio de Ribeira quedouse pequeno para o acto de presentación da Volta Ciclista a España feminina. A el asistiron numerosas autoridades, non só da comarca, senón tamén de fóra dela, dada a repercusión da mesma, como é o caso do conselleiro da Presidencia, Diego Calvo, e os presidentes das deputacións da Coruña, Ourense e Pontevedra, Valentín González Formoso, Luis Menor e Luis López, respectivamente. Tamén estiveron presentes o director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, e o subdelegado do Goberno na Coruña, Julia Abalde, así como tamén o secretario xeral para o deporte, Roberto García. A alcaldesa María San Pedro quixo agradecer a elección de Ribeira como sede para esta gala de presentación, coincidindo ademais coa programación do 8M, na que Ribeira rendeu homenaxe ás súas deportistas. Nosotros este año el 8M lo dedicamos, fíjate qué casualidad, a poner en valor, a homenajear a las mujeres deportistas, que en Ribeira hay muchas y muy buenas. Las mujeres de Ribeira somos mujeres de carácter y nada se nos pone por delante, por lo tanto, a todas esas mujeres del deporte ribeirense hemos homenajeado estos últimos días y, por lo tanto, que la Vuelta femenina by Carrefour haya venido hoy aquí es el punto y final a una semana maravillosa. Na presentación, Diego Calvo destacou a forte tradición ciclista de Galicia e a celebración doutras probas consolidadas, como é o caso do Gran Camiño. Es verdad que en Galicia se respira ciclismo por los cuatro costados, no hay gente continuamente practicando ciclismo en nuestras carreteras y además cada vez que hay una prueba ciclista pues podemos comprobar cómo la población y la gente en todos los ayuntamientos se vuelca para poder animar y ver a los ciclistas, ¿no? Y eso nos llena de orgullo. Tenemos tres de los mejores equipos españoles élite sub-23, tenemos una participación de la Vuelta en los últimos años, ha estado en más de 20 ocasiones en Galicia, esas cuatro etapas en el 21, en fin, tenemos o Gran Camiño con su quinta edición este año. En definitiva, yo creo que aquí se respira ciclismo por todos los lados, ¿no? No acto déronse a coñecer tamén os percorridos desta volta, na que Galicia terá un especial protagonismo. Arrancará o domingo 3 en Marín e terá un total de sete etapas, catro delas na nosa comunidade. Buscamos que la carrera, pues, sea emocionante. Todos vemos que a todo el mundo, pues, le gusta la montaña, ¿no? Le gustan las llegadas en alto, le gusta el espectáculo y sobre todo que la carrera vaya un poquito ajustada para el final. Aquí hemos buscado un terreno muy sinuoso al principio, donde haya un desgaste y sobre todo llegue la carrera lo más ajustada posible para que en las cumbres de Asturias se desenvuelva la general.